Entonces, boas tardes a todos, vamos a dar comienzo ao pleno. Vamos co primeiro punto do día, aprobación se procede das actas das sesións celebradas o 22 de xaneiro de 2024. Votos a favor? Había dúas actas, digo, pois... son as dúas do mesmo día? Dúas do mesmo día, vale, perdón. Sí, pero as mesmas. Sí. As actas do mesmo día. Sí, foi das eleccións e máis do... Sí. Vale. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, queda aprobado. Segundo punto do día, dar conta das resolucións da alcaldía dende o número 2024 045 ata a convocatoria da presente sesión. O terceiro punto, dar conta da liquidación do orzamento correspondente ao exercicio 2023. O cuarto punto, mocións. Alguna moción de urxencia? Non. Vale. Entonces temos unha moción, me parece, do grupo do PSOE. De lectura? Sí, pero pensei que ibas a tratar antes os puntos. No, os puntos son, o primer punto é a aprobación e os outros vai a dar conta. Sí. Entón, si queres que lea a moción? Sí, é que corresponde. Bueno, comezo entonces. Como decía Vilarias, concelleiro voceiro do Grupo Municipal Socialista no Concello de Gala do Bolo, presenta e rexistra para o seu debate e a aprobación se procede no Pleno Municipal a celebrar o vindeiro dos xoves, día 21, a seguinte moción. Exposición de motivos. A autorización da venda non sedentaria, entendida como a realizada por comerciantes fora do establecemento comercial, é unha competencia xenuinamente municipal. O Grupo Socialista consta-nos unha ordenanza reguladora das feiras elaborada no ano 1905, sendo alcalde don Miguel Coguera de Mestre. A pregunta deste voceiro, o Concello non foi quen de confirmar se existía algunha outra ordenanza. Porén, no caso que exista, tivo que ser elaborada fai moito tempo. Non vemos que se este actuando para que os comerciantes que acuden actúen baixo unhas normas claras e coñecidas que permitan o desenvolvemento da actividade comercial causando as menores molestias posibles. O Grupo Municipal Socialista entende que se debe regular o régimen administrativo de actividade da venda ambulante e destacar tanto a atención aos requisitos que os e as comerciantes deben reunir para ter acceso a actividade, novidades, transmisión de autorizacións para exercer a venda ambulante e simplificación da documentación a presentar. Propostas. Que por parte do equipo de goberno se elabore unha ordenanza tendente a regular a total funcionamento das dúas feiras mensuais que se celebran en Viana do Bolo, consensuada con toda a corporación e debatida e aprobada, se procede, polo Pleno Municipal, que se estableza e delimite os lugares onde deben instalarse os postos dos feirantes. Tercero, que a venda ambulante só se pode efectuar os días de feira, precisando unha autorización expresa do Concello para calquera outra. Cuarto, que se especifique o tipo de produtos que poden ser vendidos, non autorizando aqueles cuxa normativa o proíba e aqueles outros que non compran ca normativa técnico-sanitaria de seguridade. 5. Que se fixen os requisitos que deben cumprir os comerciantes, licencias, estado corrente de pago de tributos, cotizacións, etc. Que se fixe o horario de instalación da recollida dos postos, así como as dimensións dos mesmos. 7. Que a instalación dos postos respete o desenvolvemento cotidiano da veciñanza. 8. Que cando recollan os postos queden completamente limpio o lugar que ocuparon. 9. Que se estableza unha tasa por posto en función dos metros cuadrados que ocupe. 10. Que se estableza un réximen sancionador por incumprimento das normas, fixando a cuantía das multas e demais accións a emprender. Vale, damos a palabra ao grupo do PNG. Pola nosa banda, hai determinadas cuestións que por lo menos parecenos que teñen que estudiarse máis a fondo e que non teñen que ser así tan drásticas, desde o punto de vista, tendo en conta que, por exemplo, a venda ambulante é un servicio público que, sobre todo no rural do noso concello, é moi importante. Hai que ter en conta que moita xente, esa venda ambulante permítelle poder consumir desde o pan a determinados produtos congelados e que, claro, de alguna forma, decir que solamente se pode poñer o día de feira,
pois, bueno, eu non sei se se refieren solamente cando se fala desta normativa ao días de feira, e non se toca no resto, pero claro, se toca a venta ambulante, pois eu desde logo penso que é un tema peligroso e que non se debe prohibir, ni moito menos quitar, porque desde logo xa digo, para nós é un servicio público que reciben moita xente no medio rural, sobre todo nos pueblos e sobre todo a xente maior que ten ese servicio desde o pan hasta o que acabo de dicir de congelados ou peixe ou outro tipo de produtos de comestibles. E despois tamén, dende logo, pois hai outras cousas que tamén hai que ter, bueno, atribuirnos unha serie de cousas que, bueno, pois, por exemplo, as normativas sanitarias, normativas técnicas, bueno, pois eu entendo que moita xente que están facendo a venta ambulante, pois, sobre todo no tema sanitario, pois ten que ter todo en vigor. En calquera momento, se teñen calquera inspección, pois, como todo. Eu aconsello, pois, se ten que facer todas estas cousas, pois, bueno, sería complicado facerse con personal adecuado para facer todas estas inspeccións. Por eso digo que habría que estudialo con máis detenimento, e, bueno, nos, dende logo, non nos parece que non hai ningún problema de facer unha ordenanza, nos parece ben, se quere, pero, bueno, que habría que non poñer xa tan delimitado todas as cousas e non estudialas, pois, entre no grupo ou na proposta que fixera o goberno para despois facer de alguna forma, pois, cada grupo as aportacións que considerara e votalas aquí, pero se xa estamos, pois, eu, sobre todo o tema de restringir a venta ambulante, solamente, eu eso vexo, non o vemos, no BNG non o vemos. Vale, o partido estamos totalmente de acordo con o que vostede dice, é dicir, eu xe creo que é un servicio social para todos os veciños, para os veciños dos pueblos. Hai sitios que igual van a vender o pan, teríamos que restringir tamén o do pan, o pescado, outra cousa, e o que están facendo un favor, igual gastan máis en gasolina do que venden. Entonces, nós, por a nosa parte, non queremos matar as feiras, non queremos matar nada, e non estamos totalmente en contra de isto. Se queréis, noutro momento, se pode falar que é o primeiro punto de que nos poñamos de acordo e fagamos unhas reglas, fagamos unhas cousas, falaremos, pero creo que é un debate que hai que levar. Non se pode facer desde o principio, xa que nós estamos en contra desta moción. Podo facer unha matización? Sí. Eu non sei se quedou claro, pero se non explico. Isto que trata de regular son as feiras de a venda ambulante no casco urbano da vila. Non trátase de regular que vayan camións a vender aos povos. En ningún lugar o dice, son interpretacións. Non. No, perdón, estou falando. Seña palabra, sí. Vale, son interpretacións que fan. O que regula isto é as feiras de Viana e a venda ambulante que se pode establecer no casco da vila. O resto das vendas que se fan nos povos ou camións, iso non é para nada. E aquí non se está delimitando nada. Estáse dicindo que se fa unha ordenanza consensuada e se estudie. Non vamos nos a ser quen de decir que o réximen ten que cumprir sanitario. Por suposto que non. Esas persoas que venen teñen que ter todo complementado para poder vender. E se teñen, xa está legalizado. Entón, non vamos a fiscalizarnos eso. Volvo a repetir. Non confundamos o que é regular as feiras de Viana e a venda ambulante no casco urbano de Viana que a venda ambulante que se realiza nos povos, que aquí non dice para nada que haya que restringirla. Repito, eso son interpretacións. Vale, eu digo, Viana é Viana, Viana é Sun, Viana é todos os povos. Non, eu estou dicindo regular as feiras en Viana e a venda ambulante en Viana. Discúlpeme, Viana, nós o que non podemos facer é unha cousa para uns e non para outros dentro do mesmo municipio. Sí, claro. Vale, pois entonces estamos todo Viana. No. Viana e os povos. En Viana, vamos a ver, estáse levando unha cousa, cobranse, me parece que son 5 euros, a todos os comerciantes que veñen, que se facía desde sempre. Eu non sei se hai esa regulación do 1905 ou do outro lado, que non o sei. Pois non sabe vostede que foi o alcalde. Pero como vamos a ver do 1905? Pero é que sabe que xa hai unha posterior. Non, posterior non hai. Pois non hai, eu sepa non hai. Bueno, pues entonces... Demos o único pouco que está sin regular. Mire, eu tamén estaba falando. Mire, perdón. No primeiro punto dice, sentámonos, cando queiran, con todos os voceiros, e con voceiros ou con todos os concelleiros, e facemos unha regulación. Ora, nós non estamos para matar as feiras. Eso sí que yo digo. Pero quen dice de matar as feiras? Sí, matamos as feiras, ao mellor, sí. Se nos empezamos a... Sí, porque si nos empezamos... Estamos ordenando a feira, non matando, por Dios. Bueno,
Se a usted lle parece así, o noso voto vai ser en contra, sinceramente, vale? Vale, votos a favor da... Eu, por matizar un tema, a ver, non é por un ánimo de polemizar, pero aquí no punto 3 pode que a venda ambulante só se pode afectar os días de feira precisando unha autorización expresa do Concello para calquera outra. No casco urbano de Viana do Bolo, pero non o que son pode. feiras. Pero eu non o pode. Porque se non o ponga, agora amplío eu, para que sepa que non teña malas interpretacións, refírese a regular a venda ambulante no casco urbano. En cualquier sitio, un pulpeiro que se pode pôr nunha semana ou un posto na plaza para vender, pode contar que a autorización do Concello. A venda ambulante dos povos, onde vamos cambios a levar alimentación, etc., iso parada. Pero aparte que eu non estou regulando as feiras, estou dicindo que o Concello regule as feiras. Non somos nós que temos que regularlas. E pido que se debata. Por tanto, si todo isto que estamos falando aquí ahora, podese aprobar a moción que dice que vamos a facer unha ordenanza. E aí sí que se pode delimitar Mire, todo, para que non haya confusión. Vale. Perdón, eu diría outra cousa. Antes de presentar a moción, o mellor sería que nos sentáramos todos a ver como podemos arranxar todo. Antes de presentar a moción, sobre o primer punto. O primer punto, usted dice que nos sentaremos todos e que podamos fazer todo. Entonces, vale, deixamos a moción para atrás, se queren retiradas, retiran, a votamos. Pero si aquí o único que estamos, perdón, que non quero insistir en algo. Aquí o único que se está votando é que se elabore unha ordenanza. Elaborar unha ordenanza non significa que ahora estemos a cabo de pesemaos. Faise a posteriori a ordenación. E aí é onde ustedes, o equipo de goberno, mas non, se é que queren consensuar con nós, elaboramos esa ordenanza. E aí pónganse por todos os puntos a favor e en contra. Incluso eso que están dicindo da venda ambulante nos povos. Se que nadie está delimitando, pero podemos delimitar ese día ou deixarla clarificada. Isto é votar unha moción de censura, perdón, unha moción que dice nada máis que emitir unha ordenanza. Como se faz a ordenanza? Como se consensúe, evidentemente. Claro, pues primeiro consensuar, despois votamos, despois facemos a moción ou ponemos todos de acordo. Bueno, eu xa lle repetín, nos non estamos de acordo neso porque non queremos nin matar as feiras nin outra cosa. Porque aí habría que falar máis, moito máis, ou mellor había que facer as cuantas que toque, igual se é domingo, que sea domingo, se é sábado que sea sábado, non cambiaras. Por favor, señor alcalde, si é que iso que lle estou dicindo eu, que elaboren unha ordenanza con todo o que usted está dicindo. Pero se usted no primeiro punto, xuntámonos todos, oye, parecenos todos ben, porque vamos a facer unha ordenanza que despois temos que debatir aquí e uns vai a parecer ben e outros mal. Perdón, agora non estamos aprobando unha ordenanza, estamos aprobando que se elabore unha ordenanza. E non estou dicindo como hai que elaborarla, estou dando argumento. Eu prefiero ir primeiro por os pés e logo despois terminamos. Vale. ¿Lle parece? Vale, votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Vale, o quinto punto. Hai algún robo? Sí, teño robo de preguntas. Robo primeiro, se fai favor. Preguntas. Non, robo non ten. Vale. Entonces, as preguntas tiña que contestar, creo que 2 ou 3 preguntas, me parece, que me fixeron no pleno anterior ordinario. Facían unha pregunta ao grupo do BNG, pago a distribuciones Vázquez Arias, pago por importe de 29.775 euros, que é un pago que se lle fixo, colleron un depósito en Solbeira, iba dentro do remanente e foi un depósito que se fixo e se puxo en Solbeira. Un depósito prefabricado? Sí, creo que sí. Vale, que é desta empresa. Foi o que nos pediu o pueblo. Non digo nada, digo porque non sabíamos exactamente. Incluso eles nos dixeron a empresa, nos dixeron todo, non entramos en nada. Vale. A segunda, a outra que me había, sobre un rego asfáltico que se fixo en Punxeiro, usted me saberon ese metro cuadrado, vale, metros cuadrados, había 2.815 metros cuadrados, fixeronse 3.008 metros dentro deso, o único sí que lle pedimos que ten que vir a repasar. E despois había outra pregunta que me fixeran sobre Viacua, que a auga do consumo de Viana se alogaba con solidez. Nos falamos con eles e dicen que non, que foi nun momento dado, pero que eles teñen todos os análisis, teñen todo, están todo perfecto. Vale. Ahora sí me poden facer as preguntas, damos a palabra, pois, cualquier dos grupos, o primeiro que fiara.
Sí, bueno, se quere, pezo eu. Vale. A primeira pregunta é sobre a limpeza viaria, que, bueno, o Concello pues, sigue tendo convenio ese ca Diputación, eu supoño que seguirá en vigor, pero, dende logo, pues, a verdade é que a limpeza viaria pues, nos últimos meses ou nos últimos tempos, pues, a verdade é que é bastante deficiente. Hai bastantes problemas tanto na zona do Toural como incluso na Plaza Maior, que, bueno, pues, dá pena ás veces ver o chan como está. Entón, bueno, pues, eu penso que non sei que pasa aí pues, para que estea nesa situación e non se limpia adecuadamente. Eu entendo que non sei se están os traballadores, senón eu quería unha explicación porque eso está así. Sí, explico. Vamos a ver, hai, sabe que non, o sea, colleu o Concello, Que a limpieza viaria. A limpeza viaria colleu o Concello, xa lle pasou cando estaban ustedes, sabe que lle deron un ultimático, tiña que pasar ao Concello e todo eso. Vale, collimos a nós, hoxe temos un traballador de baixa, que leva 3 meses, creo. Entón, só hai un traballador, nos o que si fixemos ahora mismo, pedimos, coa subvención esta que nos dá a Diputación, pedimos 6 operarios máis para poder levar a cabo e poder o facer ben. Que temos? Porque había logo 2 traballadores. Había 3. Tres. Hoxe un está de baixa, un sabe que está por esta zona e outro, e ahora mesmo outro está facendo todo o que pode. Un de baixa, están traballando 2. Están traballando 2. Entón, ahora mesmo vamos a por 3 máis. Os traballadores, entonces, que pasaron agora da Diputación ao Concello. Xa, eu creo que xa o levamos no primeiro e sabía usted máis que nós, quizás. Sí, aquela cando deixeu a alcaldía, pois a Diputación dixera que podíamos revertir esa situación e que, bueno, que sería... Sí, podemos ao mellor. Non sei, daquela cando marchei eu non se revertira, pero que nos daba unha opción de revertila e pasar outra vez a titularidade do Concello. Non había plazo, denos un plazo, non había plazo. Entón, nós o que non podemos é non facer nada. Que si queremos, ao mellor coller unha barredora ou coller unha cousa para que se poida facer de outra maneira, porque sabemos que ao mellor os traballadores, os 3 que hai, non se pode facer máis. Temos a RPT, e a RPT non pode meter máis xente sin que estén inscritos dentro dela. Nos, ora, coa subvención da Diputación, si podemos meter algún traballador máis. Entón, vamos a utilizalos aí. Non é cousa para todo, hai que darlle unha solución. Esa solución pode ser ao mellor, pois, contratarlle a unha empresa. Non nos gustaría, preferimos que estén así, pero se non temos outra solución, pois ao mellor así o faremos. Despois, outra sería, pois, na Fontiña, hai uns desagües, supoño que están rotos ou non sei que, porque verten moito, a parte do mal olor que xeneran, hai baixa por ali pois, auga continua, auga mezclada, auga limpia con augas sucias ou augas sucias todos, ou que sea, que hai un problema ali que leva tempo así e non sei se van a arranxar. Sí, estamos con eso, creo que temos ou nos van a mandar unha memoria para poder arranxar eso. Outro tema sería as concentracións que se fan aquí no Concello por determinadas causas, pois, polos incendios que houve en Valencia, nos edificios e tal, outros tal, porque esas concentracións non se fan públicas para que toda a ciudadanía poda asistir e todo o mundo poda asistir, porque realmente veise despois de que se fai a concentración, veise que se fica unha concentración, pero ninguén o soubo, porque non foi publicada en ningún sitio. Entón, pregunto por qué. Sí, dígolle, hai momentos dados que non chegam a 2 horas antes. Se usted ve, hai concelleiros nosos que non poden estar porque non os podemos avisar que están no seu traballo, están na súa cousa e non poden vir. Eu sí, eso sí me gustaría que estuviéramos todos e intentarei non, pero se a mí me chega 1 ou 2 horas antes é imposible. No último día había xente que veu que non sabía nin que había concentración. Chegaron ao Concello para pedir outras cosas, oye, vamos ali, temos esta concentración. Pero ao mellor con 2 horas de antelación, nos manda a FEGAN ou nos manda o... quen sea. Igual con 2 horas, se nos o sabemos antes, sabemos o día 8, por exemplo, cando é. Eso non hai problema, pero sí, aí o do incendio, que te dicen ese día, facemos unha concentración, ás 12 ou a hora que sexa, pero igual con 2 horas antes da antelación, entonces non podemos nin avisar, xa lle digo, nin todos os concelleiros estamos. Nós non recibimos nunca unha comunicación destas últimas que se fixeron. Sí, é verdade. Pero, bueno, non solamente por nós, porque a ciudadanía a nivel xeral, pois tamén ás veces gustaría participar e non o sabe. Eu estou totalmente de acordo con vostede, pero xa lle digo, ao mellor recibímonos con 2 horas ou 1 hora antes.
Non nos pasa non só, pasan todos os concellos. Bueno, espero que se solucione cando haxa algún tema que se poña por lo menos na página web do Concello, no Facebook ou nas redes sociales ou unha chamada. Comprométome incluso, se é unha hora ou son 10 minutos, chamalos. Se poden vir, ven, senón, pero si me comprometo a eso. Vale. As rúas de Mourisca están bastante mal estado, bueno, levan así xa últimamente, bueno, non vemos ningún presupuesto, nin vemos ninguna memoria, nin ninguna cuestión que se aprobe para poder solucionar ese problema. Entonces, a pregunta é se van por solucionalo, se van meter algún proxecto ou alguna cousa para darlle unha, bueno, pois unha solución a eses baches e toda a situación que teñen as rúas de Mourisca. Vale, usted estuvo nun pleno que fixemos os remanentes. Que se aprobaron os remanentes. Non sei, cual se refiere? Pois se refieren a un pleno que hubo onde iba a calle de Mourisca, como outras máis, iban dentro dese pleno. Entonces eso está aprobado, o sea que terán que facelo ahora mismo. Aparte, vou dicir outra cosa, estamos intentando que veña unha urbe dentro da xunta, que veña unha urbe para facer aí outra actuación. Pero iso iba dentro dos remanentes, o sea, se vimos aos plenos, tamén temos que recordarnos de que esa iba. Vale, pois iba, se se refiere aos remanentes de hai un ano, pois sí, ainda estamos a tempo de faceros. Vale, non digo que non teñan tempo. O que non vou facer é no inverno. Eu o que digo é que proxectos, nin memorias, nin nada, non se fizo. É unha obra, para facer unha obra dese calado, porque supoño que non é non van costar 1.000 euros, nin 2.000, nin 3.000, pois... É unha obra menor, terá que ter un proxecto. Terá que ter unha memoria. Ten que ter unha memoria. Usted sabe que as obras menores van como van. Depende do coste económico que se Por eso, é unha obra menor. Está para Mourisca. E iban os remanentes. Entonces, por eso lle digo eu que antes ao mellor de facer a pregunta... No, pero, bueno, hai un ano. Bueno, pero usted mire a ver se iba aprobada. Non pregunto. Eu pregunto se se vai a facer. Os remanentes iban moitas cousas e non se fixeron. Vale, pero se usted me dixo, por que ainda non se fixo? Entonces eu contestaría de outra maneira. Pero iba aí. Continúe. Pois non teño máis. Teño unha pregunta. Bueno, por motivos personais, teño que ir a arreglar papeles ao registro, a notaría e todo isto. E antes estaba como moi fácil as cousas, o sea, todos os días de feira estaba o notario aquí, o que lle tocaba, todos os miércoles. E agora dicenme que o notario vai a vir que ven ao Concello, que ten aquí como unha oficina, pero non está establecido cando vai vir. Entonces, pregunto se é unha cousa puntual, que, o sea, por cualquier cousa sea así, ou se vai a ser outro servicio que vamos a perder. Non. Porque ao final, levo desde finales de xaneiro con esta historia, casi todas as semanas teño que ir a Berín por isto. Bueno, pois, mira unha cosa, vamos a ver, viña sempre os martes. Os martes viña, tiña unha oficina ou o que fora, fixo a oficina. Bueno, si, un día a semana... Un día a semana, os martes. E os martes está vindo ao Concello. Temos un convenio con ele. Todos? Sí, máis ou menos, sí. Se non ven o martes, ven o oficial. É que na mesma notaría me dixeron que nunca sabían cando viñan. Bueno, se que non... dependía das veces que se había xente ou non. Home, se non ten xente, ao mellor non, claro. Pero claro... Pero xa pasaba antes, Ven un oficial, o oficial está aquí, se recolle todo o papeleo, toda a cousa que teñan que vir, e despois, cando teñan que vir a firmar o notario, ven a firmar. Nos fixamos un convenio con eles, o cual ao Concello non lle cobran ningún, se temos que facer un aval, temos que facer cualquier cousa que teñamos que facer con o notario, ao Concello non lle cobran. A naide, o Concello, claro. Bueno, xa me imagino, sí. Claro. Entonces, pues unha cousa por a outra, o que non podemos facer é perder esa cousa, pois non iba bien. Pero tamén que perdamos o de ter un servicio todas as semanas e non ter... Pero témolo, Pero é que eles mesmos me dixeron que... Non, pois non, porque este martes estiveron aquí. Este martes estuvo firmando, E o anterior estuvo oficial. E dixeronme, digo, pero cando podo facelo eu? E dice, non, eso xa nos dicen, xa está apuntado ou non, entón non me parece unha cousa moi normal, porque encima o que cobran os notarios, o claro, tamén se cabrea un. Facía o mismo cando estaba na súa oficina, ou na súa oficina non que tiña. Facía exactamente o mismo. Pero sabíamos seguro que viña todas as semanas. Pero iba non viña o notario, viña o oficial. É igual, o sea, alguén que viñera a atender. Pero o que me chamou a atención foi que dixeran, non, avísanos se ven xente.
Digo, ao final acabamos perdendo todos os servicios. Precisamente nos fixemos eso para non perder. Pero se non viña. Claro, se non viña. Se non, xa non viña ningún Xa non notario. viña. Así mesmo, hasta que non viñeron un notario novo, sabéis que un notario dura un ano. Non, xa, primeiro, pues, Entonces, o que intentamos é non perderlo. Non sei, Simplemente creo que fixemos un favor a... chamoume moito a atención a Hostia, estaría que me den. Entón, ao final, pues, oye, unha costumbrase, sabías que o servicio estaba sempre. Xa, pero... O notario, siga vendo. Non é, o Concello aí non ten parte, o sea, non ten parte, o Concello non vai avisar a naide, pero usted chama ao notario o oficial vai a dar cita e vai vir aquí, sin problema ningún. De feito, están facendo, E cando haxa un notario, por exemplo, ven un notario Pois tal, vai dar a oficina ao Concello aquí? Non, quer dicir local aquí? Non só ahora mismo que temos é un convenio con él. Con este concreto? Claro, o outro notario a mellor non nos fai un convenio. Nos obvios temos que facer, o sea, temos que, tú imaginas, hai cesións cos pueblos, hai outras cesións e outras cousas que nos fai gratis. Se ven outro non o quere facer, pois non. Que pasa? O que non debemos é perder. Non, eu non estou falando de perder. Xa, entendo que me dice. Se lle vai dar porque claro, supoño que o rexistro, pois tamén podía pedir o mismo. Un local do municipal. E usted que faría se ao mellor se nos vai? Non, todo... No, hombre, isto foi, o sea, un caso que me pasou a mí personalmente e que me chamou a atención porque non estaba feita eso. Pero a pregunta é dicir, doulle media volta simplemente por iso, que faría? Eu creo que é exactamente o mismo. O que non se quere perder aí 15 servicios. Xa, pero que ao final, se tú estás acostumbrada a ir a un sitio e chegas ali, tampouco tens a información. Sí. Eu é máis, dixenlle, creo que estás confundido. Non tendes que ir ao Concello. Entón, sí que vamos. Eu quereime porque... Claro, oye, o día de mañá, se temos unha oficina, pois ao mellor dedicamos unha oficina que tiñamos así que non, pois pode ser no mercado, na parte de abaixo. O notario cubrelle ben o viaxe, cando ven. Sí, home, que xa sabemos, claro. Que non de principio non lle regalamos nada, porque nos está facendo todo gratis. O Concello costalle tamén os papeleo que ten que facer, moitas veces. Si é así, está así apagado, por lo menos ten un motivo. Entón non o vexo como estaba vendo que era que estábamos perdendo un dereito. Non, ganámoslo aí, quizás. Porque se non hai que preguntar para saber. Vale, perfecto. Gracias. Sí. Vamos a ver, a primeira pregunta que lle quero facer é a seguinte. Solicitamos ao Concello que se nos facilitara memoria ou proxecto a obra que están facendo no local veciñal de Fadelo, non? Bueno, a nós non nos facilitaron nin memoria nin proxecto. Entendo que se non a facilitaron e que non hai. O que se non facilitaron foi un presupuesto. Bueno, teño que decir que eu a isto non lle chamo presupuesto, nin vostedes tampouco lle poden chamar. Porque é un único presuposto, se firmar unha folla. E resulta que este presuposto dice presuposto Casa Fadelo. E pon interior, dar espuma, facer zócalo, dar pintar paredes, por focos, iso é o que pon, e ao final pon 39.925 sin IBI. Hombre, eu creo que un orzamento, un presupuesto, como se fai, incluso para un fogar cualquera, vai se detallando os metros que se fai, a cuánto costa o metro, e logo entonces a persona que contratou pode evaluar se efectivamente se fixeron esos metros e o precio que ten cada metro. Iso sí que é un presupuesto, para poder controlarlo como se fai. A tamén me chama a atención, supoño que a mellor teñen máis, pero normalmente en outros concellos, que son adjudicacións directas como esta, pois piden 3 ou 4 presupuestos, como faría eu na miña casa, claro, para poder evaluar qual é máis favorable. Outra cosa que me sorprende, con isto non quero dicir nada, é simplemente que o importe é 39.925, é dicir, xusto casi no límite dos 40.000 euros que permite ao señor alcalde adjudicar directamente a obra. Eu non quero emitir xuicios de valor, nin utilizar palabras grosas, pero, hombre, eu creo que cando estamos nun concello, estamos manejando diñeiro de veciñanza, cuanto máis claridade, moito mellor, non? Home, que podías aplicar a mellor ese famoso refrán, non? De que dice que si grana como un pato, camiñas como un pato, e te comportas como un pato, pois a mellor eres un pato. É dicir, non demos lugar a que haya malas interpretacións e fagamos as cousas ben. Tamén quero preguntar se esta actuación conta co beneplácito ou se ten a
algún convite manifestado por secretaría ou por intervención, ou se isto é que é habitual no Concello. Eu non o sei. Eu fui a primeira vez que, como levo pouco tempo, pedí isto, e cando atopei isto, quedei bastante sorprendido. Espero que nas demais obras pois haya unha memoria, haya un presupuesto, si ten que haber un presupuesto, 2 ou 3, ben elaborados, para poder controlar que ese diñeiro efectivamente está ben pagado, e que se adjudicou a obra, a realizou conforme ao presupuestado. Aquí é imposible saber. E creo que isto foi no ano pasado, sobre maio do 2023, e parece ser, non o sei, a mí que me comentan que a obra está sin rematar. Pasou un ano. Esa é unha pregunta, entonces non sei se me poder repostar agora ou... No, pode repostar, sí. Vale. Sí, é un contrato menor, o contrato menor é totalmente legal, o que non vamos a pedir é un proxecto para unha obra desas. Memoria. Sí, non vamos a pedir proxecto, vamos a pedir unha memoria. O arquitecto foi 3 veces ali, e se non está rematada é por culpa da persona que está facendo. Pois, mellor non cobra. De feito, de principio ainda non cobrou. No, pero que... Bueno, despois para usted eu vou intervir. No, se me fai 5 preguntas da mínima, dígame. No, simplemente digo que eu non estou dicindo de que ahora este rematada e que non vaya a rematar ni a cobrar. O único que digo que non se pode evaluar un presupuesto que non detalla que metros se actúa e que precio ten un metro cuadrado. Si se ponen focos, si se ponen 4, 5 ou 6, habrá que delimitalos e deixalo especificado aquí. E usted díceme un proxecto, se o proxecto non hai que facelo, ao menos unha memoria, pero a mí non me facilita nada. Pero este presupuesto non é un presupuesto, de verdad. Nadie pode dicir que isto é un presupuesto. Se que non detalla nada. Entón, eu entendo que a veciñanza ten que ter nocións claras para evaluar que estamos actuando correctamente co diñeiro que se emplea en arranxar as cousas. Primeiro, que se piden presupuestos para poder contemplar qual é o millón. Segundo, que ese presupuesto especifique claramente a actuación para poder controlar o que se adjudicou a obra, que a fai axustada ao presupuesto. Vale. Terminou coa pregunta? Vale. Xa lle digo, foi o arquitecto municipal, xa foi 2 veces ali, foi 3 veces ali, entonces ten que rematar o que ten que rematar, só remata, e nada máis. É unha obra menor, a obra menor suélense facer así. Perfecto, claro que é legal, como pode decir que non é legal? O único estou dicindo que sorprende a forma de facelo. Non, eu sei que hai outras cousas que veñen por aí. Claro. Eu sei que yo dixo, sei todo o demais. Non, si nadie me dice nada. Claro, Eu preocúpome, como son un concelleiro, preocúpeme de saber como está a situación donde o concello actúa. Vale. Que é miña obriga. Sí, que o pueblo, os veciños sepan... Por suposto, sí, eso por suposto. Pero xa lle dixes, coa pregunta, para unha pregunta non me faga 3 seguidas. David, que son as mesmas preguntas. Perdón, só un segundo que termine. Pero son as mesmas preguntas, alcalde. Por eso. Non, é sobre este tema concreto, porque se me esqueceu. Eu era, antes, cando ficen, era sobre esta cuestión concreta, se pagou esta obra. Non. Entonces non está executada, non se pagou aí. Non. Vale. Estou ben preguntas, non? Si, podo continuar? Sí, por favor. Perfecto. Vamos a ver, no edificio das tintas chacinería, non? De Viana, que foi derruída polo Concello, non? Perdón. Que foi derruída, non? Non. Bueno, non pola Xunta, porque fora. Bueno, pregunto que foi derruída, onde estaba a chacinera. E hai un camiño feito en terra, ahora mismo. Entón, a miña pregunta é, se ese camiño vai se convertir nunha rúa, vai quedar así, ou que se vai facer con ese camiño? Porque o momento que hai é un camiño de terra. É a miña pregunta, non estou dicindo ahora... Solo o camiño. Hai un camiño de terra que baixa hasta a Rúa da Garena. E tal, supoño que sería ese camiño que se fixo unha vez tirada de ruída chacinera, ahora mesmo onde estaba a chacinera, hai un camiño que ven de arriba, que xa estaba antes de arriba, e ora chega hasta a Rúa da Garena. Ese tramo todo está en terra. Entón, pregunto, se vai a permanecer así, se teñen pensado facer unha rúa, pois teñen para actuar sobre este camiño. Eu penso que, vamos a ver, o camiño que vostede me fale ten pedra e ten... Perdón? Ten pedra. Non. É terra, é un camiño que se fixo de terra. Terra, pero non ten un almazón. Eso é antes, perdón, eso é antes. Vale. Mas abaixo, estaba xa Pineda. Fixose un camiño que é o único que é terra. E chega hasta a Rúa da Garena. Vale, esa é unha empresa que leva a Xunta. A Xunta quitou, o sea, demoliu todo e quitou o amianto. E nós o que si aproveitamos nese momento que nos quitaran o amianto dunha casiña que había ali que era do Concello. Vale, se non nos deixan ese trozo, faremos como se nos deixan a finca. Pero a finca non é nosa, non é do Concello. Ese camiño que se abriu vai permanecer así? Non. Ou vai actuar sobre ele? Non nos pertenece a nós.
Pero se non lle pertence a ustedes, tendrán que gestionar ante quen perteneza para que eso deixen con un estado de visibilidad aceptable. Vale, pero, hombre, pero os trámites non son así. Os trámites habrá que pediros. Nós, cando pedimos que nos deixen un camiño, nos arreglaremos. Xa, pero estou dicindo de que o fagan, eu non digo como que sea ahora. Pregúntolle se van a permanecer impasibles ante isto, Non, van a actuar. Non, de feito, non. De feito está todo vallado, o que a outra parte está todo vallada. Sí, pero se a mí non. Entonces, eu non me meto nunha cosa que non sea nosa. Sí, pero vamos a ver. Aproveitar unha cosa. Perdone, eu prefiero que termine e despois dicimos usted, para non interrumpir, Se o único estou dicindo, non estou dicindo de que sea propiedade do Concello ni que teña que actuar o Concello. O Concello, cando ten dentro do seu casco urbano ou do rural, cando hai un camiño que está feito porque en Sexa, terá que actuar para que ese camiño permanece ou así, ou se arranxa. Se lle bota cemento, se lle bota asfalto, o que sea. Entón, terá que facer algo o Concello. Pregunto se ten pensado facelo ou deixalo así. Eu resposto así, cando sexa noso, sí. Se é noso en algún momento, sí, arreglaremos. Pero se a Xunta te vai cargar a Xunta. Claro. Pero, hombre, pido que se arregle. Aproveito que eu xusto, o meu garaxe está xusto en frente dese camiño. E hai un socavón enorme, e xa non é a primeira vez que a miña roda se vai para aí. Entón, claro, ahora sí, si eu teño que mellor facer unha reclamación a algún sitio, pues aproveito e vería a donde. Pois sí, porque cada vez que chove, o sea, todo eso, esa terra toda vaime toda a min, sí. e eu, o sea, salgo co coche, teño que sair moi medida, porque senón o meu coche é moi, bueno, pequeno e baixo, e quedame así. Pois mire, eu sí, a máis sinceramente, que fixeran unha foto, fixera algo, e nos facemos a reclamación por vostede. Porque cando saco todos os días me acordo. Sí. Eu digo, terminarán agora na Praza de Abastos, e acabarán con isto, pero claro, non é a mesma cousa, non ten nada que ver. Como quedou así... Non ten nada que ver. Outra é unha empresa, non sei se a Getsa ou non sei qual é, o que é do... E máis, hai 3 fines de semana así, aparece unha apareadora ali, e digo, bueno, xa vai. Non ten nada que ver, Ainda fixo un buraco máis grande. Pero non ten nada que ver unha cousa con outra. Cualquier día hai que me sacar de mí. Pero sí, pero eso paga a reclamación, paga o Concello e nos tramitamos a parte, De acordo, reirei. Outra das preguntas que quería facer é se teñen pensado seguir pondo papeleiras no casco urbano de Viana do Bolo. Porque claro, se lle decimos nas diferentes rugas, porque se lle decimos a xente que non tire o lixo ao chan e non lle pomos elementos para evitalo, pois creo que é predicar no deserto. E hai outra cousa que me dixeron é que algunhas papeleras que puxeron son de volcar, é dicir, non son de quitar. E claro, chocan contra a parede e non poden voltealas. E a xente encargada de limpialas dicen que se negan a meter as mans dentro. Eu digo que me dixeron, xente que o fai. Entón, eu digo, se iso é certo que as puxeron e ao voltar choca contra a parede, non se poden vaciar, a valeirar as papeleras, pois ao menos a mellor solución sería por, como en outros sitios, bolsas, e cando están cheas, eses señores da limpieza chegan, recóllenla e tíranla. Porque senón dicen que se negan a meter as mans na papelera. Eu digo o que me dixo alguén que traballa aí. Vale, pois entonces o que lle dixo eso, o primeiro que ten que facer é ponerle a bolsa. As papeleras levan muchísimo tempo postas aí, non é cousa de ahora, levan así, se están volteadas, hai algunha pode ser, outras non. Pois entonces o traballador, se é responsable, o que ten que facer é por a bolsa, pero eso se lle paga. Pero a bolsa terá que pôr o Concello. O Concello dá a bolsa, que Por eso, claro. Pero eso non é problema, por unha cosa non é problema. Digo, pois así é a solución. Entón é un imprudente. Non quero saber nin quen é, pero é un imprudente. Vale. Elevaron unha xunta de decisión aprobada no pleno municipal a unha moción presentada polo Grupo Socialista para mudar o topónimo de Pexeiros por Pixeiros. Aprobouse en pleno, pregunto se iso se levou a xunta ou non. Sí. Se había acordado. Sí se levou, sí. Saben a data, non se fai un mes, 2, 4, non saben. Creo que ao seguinte día. Despois do pleno. Ah, sí? Sí. Vale. Nos días seguintes ao pleno. Perfecto. Entón, paso a seguinte pregunta. Isto tamén é unha pregunta. Personouse o Concello de Viana ante un Tribunal Superior de Justicia de Galicia polo tema do peche da mina de Planota? Sí. Ben, entonces eu pregunto, a mí parece que cualquier iniciativa que se tome no senso de favorecer a apertura da mina, de apoiar os traballadores, vamos, é elogiosa e hai que facelo. Pero eu penso que hai que centrar os esforzos para que, en vez de facerlos cada un pola súa esquina, se fan todos ao mesmo tempo, fará máis forza e surtirá máis efecto.
porque creo que podría o Concello haberse personado ao mesmo tempo que o fixo a Xunta e a empresa, e, por tanto, aforraríase mellor un letrado, etc. Non o sei, eu pregunto, Aparte disso, o que si hai comentarios, por menos que saíron nos xornais, de que a sentencia iba a ser dictada o 16 de febreiro. Hai quen di que, ao mellor, eu pregunto, ao mellor, ao actuar posteriormente o Concello con unha nova alegación ante o Tribunal, fixo que se retrasara a sentencia. Eu non o sei, digo que pode ser, non? Entonces, bueno, pues quería saber por que toma decisión o Concello de presentar pola súa conta unilateralmente unha alegación e personarse ante o Tribunal, non nos comentou nada connosco, ca corporación, e ao mellor podía facela xunto ca empresa e xunto ca Xunta, ao mesmo tempo que Xunta, aforraría nos costes por Concello o abogado, e ao mellor non teria máis efecto, porque todo o que se faga unísono fai máis forza. Vale, xa terminou? Sí, sí. Vale. Vostedes saben que tivemos reunións, cando falamos, ustedes querían saber con a claridad como estaba a empresa. Todos os grupos, dixemos, no seu momento. A ver se había algún problema, a ver se había algunha cousa, a ver o que había. Nos o que fixemos despois non podemos ir ni coa Xunta ni coa empresa. A Xunta ten os abogados, a empresa ten os abogados, e nos intentamos entrar. No momento que entramos, dícenos, aparte non é que nos dicen, é que nos rexeitou os ecologistas. O Concello rexeitou os ecologistas, deixáronos para atrás, non nos deixaron entrar. Non entendo. Sí, sí. Vamos a ver, nos cando nos presentamos, o resto, sobre todo, a mina estaba con nós, que nos presentáramos, a Xunta estaba con nós, pero, sin embargo, o que denunciou non estaba con nós, non quería que nos presentáramos. Perdemos un segundinho. Eu non sei se... Eu son lego nisto, non son jurista. Pero o único que pode non deixar personarse a alguén é o propio tribunal. Pois está equivocado. Non un ecologista. Está equivocado, totalmente. Os abogados, os ecologistas non nos deixaron presentar. Entonces nos dice, pois non interrumpimos, se temos que ir ao Supremo, vamos. Pero se me parece ben. Vale, pois non nos deixaron os demandantes, non lle chamas ecologistas, perdón, o mío dixo eu, non nos deixaron presentar. Entonces témolo aí, se a cousa vai mal, sí que vamos ao juzgado. Ao Supremo, perdón. Vale. Mais preguntas? Sí. Te pregunto, que levou a cabo a corta que se fixo na piscina municipal dos chopos? Foi a Confederación Hidrográfica Miñosil ou foi o Concello? Sei que foi aprobado pola Confederación, pero pregunto que levou a cabo a corta. Foi o Concello por medio dunha empresa e foi coa autorización completa da Confederación. Por suposto, a Confederación que autorizou, iso sí, ya teño constancia, pero preguntaba se a actuación fora contratada directamente pola Confederación ou polo Concello. Foi polo Concello. Bueno, eu creo que o estado en que está non é moi bom, ainda quedaron algúns aí, non? O paisaxe, o que amosa é unha fotografía moi fea, non? Neste momento. Vale, mira unha cosa, porque se me va a facer unha pregunta completa, non me faga 3 seguidas. Perdón, porque despois vi o non lle dou contestado. Eu preguntei a primeira. Sí. Usted respostoume que foi o Concello. Sí. E eu digo, co estado en que quedou, a min pareceme que non é presentable. Quedan ali chopos e quedan no chan, e na pista onde se pasa, pois todo o desbroce que quedou ali. É a mesma pregunta. Primeiro, sei que a fai o Concello, isto é a resposta, e segunda, digo se o Concello pensa que xa está feita ou ainda ten que actuar para que iso quede presentable. Vale. Desa pregunta nada máis? Nada máis. Vale. Vamos a ver, nós temos un convenio ou un acordo coa Confederación que a Confederación ten que vir aí para botarlle un produto que eles ten para que non crezcan máis. E despois os chopos, todos aqueles pequeniños que había, que se caeron en balse, ten que retirar a Confederación. Perfecto, pois esa é a pregunta, é moi sencillo. Xa está, xa me repostou. Siguiente. Na estrada de Doso, antes de chegar ao pontón, a man esquerda, a altura do camiño que vai para Morisca, baixa un agua continuamente que se acumula na estrada. E claro, a acumulación de agua o que fai é agrandar fochancas que se están facendo ali bastante importantes. Entón, claro, eu creo que iso era bastante doado o arranxado, porque é simplemente que a pala que ten, bueno, o tractor que ten o Concello, que por certo está operativo. Non, ahora mesmo non. Vale, pois cando este operativo, pois que lle pasa? Porque é novo, non? Perdón. Digo si que lle pasou o... O que? O camión. O tractor non, está aí, pero tú tens que ter un chopper para cante con él.
Pues qual é o problema? O problema é cando tiñamos un chofer, ahora mesmo pedimos a subvención para que non veña un chofer. Perfecto, pero se a pregunta que lle estou facendo xa me respostou. Está, non pode porque me falta un chofer. Vale, pois eu digo que cando este simplemente con afondar o que son as beiraduras, as cunetas, a auga escorrenta por aí, non vai á estrada, non se acumula e non fai danos. É simplemente esa puntuación. Xa está así. Non, está non. Vamos a ver, vamos a ter unha actuación aí, pero non vai a ser co tractor. Ten que ser outra actuación de outro tipo, hai que meter tubos e hai que meter outras cousas. Claro, eso sería o ideal, pero como eu estou dicindo que algo que sea moi sinxelo e moi doado para facelo inmediatamente xa, consultar eso... As cousas manos se fan, hai que facelo ben. Vale, Porque senón volvamos a pasar pois mucho. tenemos que facer rápido. Pero sabemos sabemos o problema, sabemos o que temos que Vale, facer. vamos a ver. Contrato do 31 de pasado mes de outubro asinou un contrato de obra para a sustitución da cuberta do pabellón de deportes municipal. O precio do contrato con IVA incluído foi de 181.500. Pregunto, foi sustituída a cuberta? Non. Vale. Dígolle... No, perdón, vou seguir, depois te chamo a dar as explicacións oportunas. Pregunto yo porque temos información de que non sei se é fidedigna, de que non se sustituiu, senón que se puxo sobre a mesma cuberta, unha nova cuberta. Entendemos que o coste que estaba cifrado no contrato, que pon ben claro substitución, e todo o mundo sabemos o que quer decir sustituir, cambiar unha cousa por outra, pois implicaba un coste que xa acabo de referenciar, 181.500. Eu pregunto, si un coste de retirar unha cuberta é un coste elevadísimo e non se fixo, senón que sobre ese se pon unha nova cuberta, entendo que habrá que aminorar o coste total da obra quitándolle o coste da sustitución que non se fixo. Quedou claro a miña pregunta? Entendo que debería ser así. Entonces, non sei se ustedes xa pagaron, se pagaron este importe completo, e se caso de que os pagaran o importe completo, por que non se recalculou para poder disminuir o coste do coste da sustitución que non se levou a cabo. Esa é a pregunta. Vale. Perdón, por certo, non sei, tamén non lle pone que teña má información, pero díceme que vou a ver goteiros. Vamos a ver, o primeiro hai un director de obra, un director de obra é o que firma. Eu ali non subo nin fago. O director de obra fixo exactamente o que o proxecto foi feito, o sea, a empresa fixo exactamente como puña o proxecto. Fixeron todo exactamente igual. Non hubo goteiras, non. Levantouse, veu un vento, que foi, creo que foi o día 8 de, creo que de febreiro. O día 8 de febreiro, levantouse que arreglaron e punto, nada máis. Temos aí unha garantía de 5 anos. Perfecto. Garantía de 5 anos. Arreglouse a punto. Pero hoxe mesmo non hai goteiras xa, pero mire, pero que a resposta que usted dá non é satisfactoria. Vou explicar por qué. Dígame por qué. Voy a explicar por qué. Usted dice que é un director técnico de unha obra. Se non digo que non. Eu só digo que hai un contrato asignado por vostede. Igual non interpreta vostede mal, Mire, teño aquí a información que eu solicitei no concello e que me facilitaron. Non quero aquí alargar moito tema, pero bueno, teño aquí o documento de formalización do contrato, aquí delimitado con todas as funcións que hai que realizar. E entre elas dicen, e repito, a palabra en castellano cualquiera entende, substitución da cuberta. Repito, eu non digo que haya pasado nada, eu solamente digo, defendendo os intereses do concello, que se non se sustituye unha cuberta, non se cambia. É un coste elevado ter que retirarla. Se non se retira sobre ela, se pon a outra, entendo que se aforraron moitos cartos. Entón pregunto, se é certo que se aforraron moitos cartos, por que non se le trae o importe total da obra? Resposta. Fíxose, como dixo exactamente o director da obra, que é que leva o tema. Non teño máis que dicirlle, porque como lle digo eu non entendo deso. Simplemente se fixo como o director da obra mandou. Xa, pero ustedes sin entender, como tampouco entendo, verdad, que cando me dicen que sustituye unha cousa e non a sustituye é unha actuación que non se fixo e que ten un coste... É que ahora mesmo, eso non lle podo respostar porque non o sei que ahora mesmo que está. O director técnico da obra de quen é? Del concello? Non, é unha empresa. É contratado, unha empresa? Sí. Entón hai aí arriba información? Sí, totalmente, sí. Sí, e de feito a información, vostede sabe que está todos posto, se gestiona ou todos posto, pode mirar a todo ali, pode facer todo o que queira, está todo transparente, todo ali posto. Non, se sí que transparente está.
Bueno, a mí sorprende simplemente que o coste sea o mismo sin facer unha cousa que estaba contemplada no proxecto. A usted tamén lle sorprende ou non? Non, a mí non. A mí non, porque non sei se ao mellor sustituíron algunha cousa ou outra cousa, non o sei, eu non son técnico, sinceramente. Eu que se me fío é quen sabe máis que a mí. Vale, outra pregunta. Non, unha aclaración. Ai, perdón. No, se me permite, se me dá Sí, a palabra. sí, douche a palabra. Sí. O proxecto modificouse, o inicial era a sustitución e costaba 199.000 euros. Fixose a través dunha subvención e despois esa solicitude modificouse precisamente para minorar o coste. Entonces, o que se presentou na Xunta, o proxecto modificado era de 181.500 e non era esa a sustitución, era polo encima da coberta inicial. Entón, a obra está licitada conforme o proxecto que está na plataforma de contratos. Pois entonces eu sigo... Claro, aí sigues, tens que ler a aprobación... No, é que eu sigo aquí co documento... Claro, pero aprobouse, empezamos aprobando o proxecto. Pero é que este é o definitivo, firmado. Sí, pero é un procedimento, un expediente de contratación que empeza desde a aprobación do proxecto ata que se adjudica. Entonces habrá un novo contrato. Non, hai que seguir a plataforma, onde lle deran unha página onde podía entrar, continúe. Claro, é un contrato maior e iniciase, empezamos desde a aprobación do proxecto. Pois eu aquí, no papel que me facilitaron, non vexo ningún sitio que se haya modificado nada, ni nada. Está o proxecto colgado na plataforma. Sí, a obra licitouse conforme a ese proxecto. En ese proxecto xa veñen as prescripcións técnicas. Claro, é aí onde hai que mirar. É onde pon que se vai encima da coberta existente. Vale. Gracias. É só eso. Vale, outra pregunta que vou facer. Como se atopa a colocación de repetidor de telefonía móvil que se lle prometeu ao veciño de Lamilo? Comenzaron fai meses, fixeron unha pista, por certo, por terreos. De momento non saben nada e o único que están dicindo é que non teñen telefonía, non teñen cobertura e levan así ile tempo. Entón, pregunto cando se vai facer. Dou a palabra ao concejal que leva o tema. Ese repetidor vai a facer, que se facer en diciembre, foron para entrar no terreno e non se pudo entrar. Foron por as fincas particulares, con as leiras, e enterrabas a rúa. Foise a facer o de Prado Cabalos, que se adjudicaron os dous, e ainda vai así, nin tirando da rúa, fomos capaces de subir, bueno, fomos no foro, capaces de subir, indo o condicional de Camillo 2 veces. Yo de Ramiro falei outro día con eles, indo con elas todo outro día, pues sabedes todos, mentres non sei que todo ben, non o van a mirar por aí. Cando sei que si, e ten a mesma repetición, e ten a mesma comunicación que a tiñan, porque non se lle quitou nada, é dicir, están como estaban, é dicir, cando se poña o poste de repetición, terán boa hora de comunicación, pero mesmo están como estaban. Sí que se vai a poñer, pero mentre non o permita o tempo, estamos de inverno, pois non veñen a poñer. Non suben carrugas de 40 toneladas, pero o verán pasado tamén foi verán. Pero se isto adjudicámoslo no mes de noviembre, de diciembre, que ten que ver o verán pasado? Non, pero isto é unha subvención que colleu na Retegal. Colleu na Retegal. Nós o único que temos que facer é facer o camiño para entrar. Condicionar o camiño. E o camiño está feito, non? Sí. Pero foron... Tanto hecho como de Prado Cabalos. En Prado Cabalos púxose, deulle moito traballo, houve que acondicionarlo de segunda vez, e que non, e o de Ramiro dixeron, mentre non levanto tempo, non vamos. E falei outro día con Joaquín, o jefe de Retegal, e me dice que hasta que non estive en seco, que non lle suben nin os camións por hormigón, nin lle sube nada. Claro, bueno, digo porque eu estou falando con os veciños e dixeronme eso, que, bueno, que habían feito a pista e non sabían nada máis. Sí, os díxemos ás veces non resulta. Eu con algún que me dixo de Ramiro, dixen yo, cando levanto tempo, se fará, pero mentre non levanto tempo, como queres pasar a agua de 40 toneladas? Non, claro, lógico, sí. Non hai forma de pasar. Mire, pois cando me falei con eles, ali direi eso, de que están... Porque eles non sabían... Hasta que levante, que ainda me dixo, temos que arar as leiras, esperai un pouco, que está a neve, non as levantes a arar, tendes que esperar a que levante o tempo para facer o que eso fai nunha semana. Pero ten que levantar o tempo, senón non somos capaces de meter nin os camións a hormigonera, nin a grúa, nin moito menos. Perfecto, bueno, outra pregunta. Como teñen pensado porse a traballar e darlle forma buscando financiación e falando cas partes correspondientes ás dúas mocións máis importantes, entendemos nós, para Viana, aprobadas na última legislatura, que era unha moción presentada polo Grupo Socialista, como son aparcadoiro na Praza Maior e o Centro de Día. Queremos que se tiña que ter buscado xa financiación ou haber falado, que a mellor xa o fixeron, eu pregunto, para empezar a darlle forma ao Centro do Día. Ainda nos parece tamén mal enxadez que ainda non hayan falado, se é que non han falado, porque a noticia que temos é que non, pero ao mellor non estamos no certo, que a propietaria do terreo, decímolo porque o aparcadoiro da plaza sempre foi un problema, chegan as festas de Semana Santa, chegará o verán, e seguiremos con os mesmos problemas, co vehículo estacionado na praza, e que as mesmas queixas dos veciños polas que se de aparcadoiros na épocas estivais. Entón, non sei, esas ambas
mocións aprobadas, non sei no que están, como están, se me pode adiantar algo, se me fixeron algo. Vamos a ver, na moción do estacionamento creo que estamos de acordo que vostedes tiñan unha persona que falaban con ela e creo que dixéramos aquí que seguirán falando con ela, a pesar dos días. Perdón. Eu dixenlle, porque personalmente eu dixenlle que esa era unha xestión que tiñan que facer vostedes. No. Bueno, de aí comentámoslo, creo que comentámoslo na moción. Cando eu lle dixen que non era todo desa parte, desa persona, que había parte, que hai de outra parte de outros veciños, como que hai outra parte de outros veciños, que son, bueno, non vou dicir nombres. Entón, se a mí me solucionan o que non llevábamos a dar, eu ouro e moro. Non sei, creemos que vostedes, por a parte que lle correspondía, que iban a facer unha gestión xa fixeran antes, a ver que se poña con nós, que trato con nós, e nos chegaremos a unha cosa. E que nos diga o terreno que é dela, ou que non é dela, eu creo que... Pero, señor alcalde, interpretamos unha moción, que é unha iniciativa. Dixemos que antes, previamente, habíamos falado que a propietaria. Tiñemos máis ou menos unha disposición bastante favorable a facelo. O que non pode pretender é que unha vez que se aproba a moción, que a gestione eu, perdón, eu non, o Grupo Socialista, terá que gestionala o Concello, se consideran que é unha moción válida, se non se houberan aprobado. Se consideran que é válida e é posible de realizada, ten que iniciar ustedes a actuación, dirigirse ás persoas e preguntar se necesitan nosa axuda, pídanola e imos con ustedes. Pero que non pode facer é descargar no grupo da oposición a xestión dun concello, dunha obra dun concello. Corresponde a vostede. Vamos a ver, non é unha obra do concello, é unha obra de todos. Vostedes deron esa iniciativa de facelo ali, nos, en seu momento, falouse con esa persona dixo que non era o terreno, non era todo dela, entonces a ver, non nos deu aclaración ninguna. Pero como todo o terreno dela? Pero si está todo ubicado aí, Non. Sí. Discúlpenme, non. Non. Pues allí... Usted sabe onde vivía Amelia, creo que era? Onde vi? Amelia. Sí, claro. Eu xa lle falei eu no pleno cando se aprobou a moción. Falamos ya, é igual. Donde entraba? Por onde entraba? Entraba por aí, por lo que se onde actuou o Concello que tapou non eso. Sabes a señora o que nos dixo despois? Que tiñamos que arreglar, porque donde tiña a casa, a Amelia, que non é Amelia, son de heredeiros. Son dos heredeiros. Vale. Usted ten localizados os heredeiros? Son follas, vai tú a saber cuántos, son 20. Entonces, favor con eles. Hai algún tipo de problema para que nos deixen facelo? Si non fixo a gestión, pero como vou a falar con 20? Pero como con 20? O Concello ten posibilidade de actuar con bandos e con publicacións para que os heredeiros se poñan en contacto, e incluso expropiar. Si é beneficio para o povo, por que non facelo? Pero hai que facer, non vale decir hai problemas. Todas as cousas teñen problemas, depende da voluntade de gestionarlos e de arranxarlos. E despois, o resto, xa sabemos de quen é. E as entradas están delimitadas por onde se pode facer. Iso foi aprobada no pleno, que a abstención do BNG, por o motivo que sexa, pero foi aprobada. Se está aprobada, ejecutémola, ou intentemos. Eu non estou dicindo que se pode facer, se mañá non se pode facer, frustración para todos. Pero tenemos a satisfacción de que hemos intentado resolver un problema que é acuciante en Viana, que é a falta da plataforma. Pero ese é imposible. Como vexo ahora mismo é imposible. Ahora mismo é imposible, pero qual é o motivo para que sea imposible? É imposible porque non é dunha persona sola, son de moitos máis. Que? Outra vez? Sí, outra vez, sí, yo digo, sí, pero estáme dicindo que sabía quen era Amelia, sabía onde vivía, e sabía onde hai que entrar. Sí. Aí hai unha casa que se está derrumbando. Sí. Claro, esa señora, cando falamos con ela, dice, no, primeiro quitaime e limpiaime eso. Iso non é noso. Se usted dice que non hai heredeiros, hai que buscarlos. Como non? Como te dixo que non hai heredeiros? Dixo que son 20 ou 30, claro. Pois habrá que buscarlos e falar con eles. E se non, habrá que facer un expediente de ruína a casa. Sí. E que é así? Sí, pero non é tan fácil. Vale, sí. Que sí, que non é tan fácil, sí, perfecto. Sí, a segunda pregunta que vamos a ver, nos sabe ahora mismo que non hai, a Xunta ainda non está, fixemos o trámite co presidente da Diputación, ahora mismo non hai Xunta, o sea, hai en funcións, a partir do día 13, entonces continuaremos, simplemente. Vale, pero xa van a seguir, claro, o tema, hai un proxecto, hai vontade de facelo, primeiro temos que buscar financiamento. Isto, por iso é dicir, se a Xunta e a Diputación son favorables, pois supoño que financiarán. Sí, neso estamos, sí. Vale. Pois nada, a última pregunta que vou fazer é a seguinte. Vamos a ver, o señor alcalde ten dito repetidas ocasións, por lo menos eu escutei de decir, incluso aquí en pleno, de que o arranxo da Praza de Bastos sería destinado, entre outras cousas, a comercial e a locais para sociales, é dicir, pues, bueno, para familias rurales, para asociacións diferentes. Sin embargo, no último pleno, usted manifestou, pero máis tajantemente, de que ese iba a utilizarse o mismo uso que anteriormente, é dicir, comercial, é dicir, dous postos que había na Praza de Bastos,
Eu entendo que esa Praza de Abastos necesitaba unha actuación, porque chovía, etc. Pero podía saber facer un arranxo que permitira utilizalo. Pero entendemos que esa obra, que costou máis de 800.000 euros, dos cuales máis de 200.000 euros tuvo que achegar ao Concello, para que agora o seu destino único e exclusivo sea para comercial, cuando solamente hai 2 postos que estaban antes, e non sei se agora poden ustedes garantir que se van a por 7, 8 ou 9, vai a ser un coste económico absurdo, porque o Concello pudo haber destinado a Xunta eses fondos para facer obras moi importantes en Viana. Podías haber arreglado miles de viales, podías haber feito muchísimas cousas. E ahora mismo, hasta se puxo un ascensor. Pregunto, para qué? É que un ascensor ten un coste anual de 4 ou 5.000 euros. Vai a encarecer muchísimo o mantenimiento, as luces que se puxeran. É dicir, quedou bonito, claro que sí, pero que o uso que se lle vai dar non é adecuado ao investimento que se fixo. Entón, bueno, está feito, eu único que teño que decir é que me parece que foi unha actuación equivocada e que se o uso vai ser para 2 postos que se van pôr na Praza de Abastos, pareceme unha obra inútil. Vale, terminou. Xa fixo pregunta, vale. Vamos a ver, o Concello gastou menos de 200.000 euros, esa é a primeira cousa. Logo despois, usted viu a plaza, viu un mercado. Se pon un mercado ali, viu un mercado. Viu non? Non entendo porque non podo entrar. Pois entonces, Pero vivo por fora, pois entonces non sei por que me fai a pregunta. Por qué? Sinceramente. Pero por qué? Non sei se eu, sí, porque non sei se eu Pero dixo. ves o que se fixo ali, todo o que se vi por fora, todo o techo que se cambiou, Vale, puxeronse ventanas novas, puxeronse estores, puxeronse todo o chan novo, puxeronse un ascensor. Non ves como eso chega, me pasa. Vale, usted non sabe se hai locales abaixo? E para que son pregunto? Que lle pregunto a usted? Pois para asociacións, para xente. Pero se no pleno outro día unha pregunta que lle fixeron, dixo usted, vai a ser destinado ao mismo uso que antes. Está aí grabado. Entonces, por eso lle pregunto eu, se usted dice que é para varias cousas e considero que son interesantes, pues, bueno, Vale, ten un pase. Pero usted me dice que... Doulle a resposta á pregunta, para non liarnos máis. Vai destinado, se queren mercado, a xente que se poda coller arriba. E na parte de abaixo van as asociacións, poden ir municipais, poden ir a un garaxe. Pero mire, pero por que no pleno anterior dice, non dixo... Pero hombre, pero usted o que se debe facer, díganos, vamos a mirar aquilo. Que non tiene problema ningún. Hasta ahora non tiñamos chaves, ahora temos chaves, non temos ahora ainda, Pero se non alcanza. Mire, eu só digo unha cousa. Se no pleno anterior lle preguntan, e usted dice no pleno, que se vai destinar a locales comerciales, é dicir, ao mismo uso que anterior. Eu creo que respondille. Xa lle dei a resposta. Perfecto. Vale. Bueno, pues ahora vou a facer a última. Vale. Qual é a última conta será aprobada e elevada polo Concello ao Consello de Contas? Hombre, como responderá ahora 2022. 2022 está pechada e elevada ao Concello de Contas? Claro. O do 2022? Sí. Vale, vale. Levouse a un pleno de setembro, Sí, non me acordo, por recordar, que despois xa... Xa se levou a mí con eso, o sea... Sí. E agora temos que empezar... Sí, o que queda pendiente do exercicio do 2023. 11 de octubre creo que se rendiu, si non falla a memoria. Bueno, pues nada máis. Algo máis? Nada máis? Máis preguntas. Pois boas tardes a todos e moitas gracias.